O conflito de Irán experimentou hoxe un novo xiro tras anunciar a República Islámica que paraliza todos os ataques aos países veciños dende este sábado. É un dos estados que está a vivir con máis dureza as consecuencias desta guerra é o Líbano. Marcos Méndez, última hora. Si esta é a primeira vez que Israel pide evacuar unha zona tan ampla, para que se fagan unha idea, en Dakhla viven alrededor de 700.000 persoas, que é unha terceira parte do total de Beirut. Esta tarde vivimos momentos de auténtico caos, nos estábamos moi preto da zona e podemos ver a xente sairen co posto das súas casas, coas mascotas no colo, os nenos chorando, un auténtico colapso no tránsito de toda a cidade. Polo momento non chegaron eses ataques, o presidente e o xefe do Parlamento libaneses chamaron ao presidente francés, Emmanuel Macron, para que interceda e non se produza eses bombardeos. Ademais, a orde de evacuación israelí exixe aos cidadáns libaneses moverse cara ao norte, cara a Trípoli, e amenaza con atacar calquera movimento ao sur desta capital. Esta noite, máis que nunca, todo Beirut estará moi pendente do ceo. Os ataques a Irán proxectaron o conflito a 16 países na última semana, pero desde este sábado entran nunha nova fase de acotación despois do anuncio inesperado do presidente da República Islámica. O Consello de Líderes decidiu rematar cos ataques contra os países veciños, agás no caso de que Irán sexa atacado desde eses territorios, comunicaba Masoud Pezeshkian nunha mensaxe gravada. Ademais, o presidente iraniano pídelles desculpas aos estados afectados polos proxetis lanzados desde territorio persa e tamén lles deixa un rogo, que non se convertan en instrumentos do imperialismo. Ese cambio estratégico está a xerar diversas especulacións. Pezeshkian sostén que en ningún caso tentaron causar danos na poboación civil dos países afectados e os Emiratos Árabes, Kuwait, Qatar, Irak ou Xordania expresaron alivio polo anuncio. Nesta oitava xornada de guerra, Israel lanzou de madrugada novos ataques contra a infraestructura militar iraniana e a capital, Teherán, sufriu varias vagas de bombardeos. Estaba tentando cargar gasolina no meu coche. Agora veñen detrás de min 4 ou 6 estouridos potentes. Só tento chegar a casa, dá moito medo, conta este reporteiro que viviu os ataques desta mañá en Teherán. Tras unha semana de bombardeos, algunhas zonas de Teherán resúmense en destrucción, cascallos e desesperanza. Pero aínda así a tendencia humana a sobrepoñerse ao caos era visible esta mañá en barrios populares onde os postos de froitas e comida lucían impecables. Varias cidades israelís tamén están sufrindo os impactos dos mísiles lanzados neste caso desde Irán. Estas imaxes corresponden a Tel Aviv, que xunto con Xerusalén foi obxecto este sábado dunha nova serie de ataques iranianos.